Había tempo que a escritora Sara Vila quería falar do seu libro na súa cidade, en Pontevedra. A pandemia obrigou a adiar a súa presentación en máis dunha ocasión ata agora. A Librería Paz foi o escenario escollido para a posta de longo de 8 días en Eva Cortes. Por circunstancias da Covid, da pandemia e outras cuestións, tivemos que ir retrasando. Esta xa é a terceira ou a cuarta data que teño aquí. A novela fixose co Premio Illa Nova de Narrativa de Galaxia o ano pasado. Xira arredor da desaparición dunha moza na cidade de Pontevella, nome ficticio dunha Pontevedra imaginada pola autora. É moi evidente que é un trasunto de Pontevedra ou unha Pontevedra ficcionada. Hai moitos lugares que se recoñecen, como a Illa das Esculturas, o río, todo o paseo que transcorre pola beira do Lérez, entón, bueno, é evidente que é Pontevedra. O libro afonda tamén no tratamento mediático que recibe o caso e como os medios van máis alá. Fai unha reflexión en torno á transformación dos feitos nunha noticia sensacionalista tirando dos prexuízos que pesan sobre unha muller nova que emprega aplicacións para ligar, unha trama completa que está a conquistar o público. Ademais, o que máis me gusta é o contacto cos lectores, que me comentan pois o que lles gusta, o que non, tamén estas conversas con xente que o leu, pois fálame do meu propio libro e contame cousas nas que se cadra eu nin sequera reparara, non? Entón está sendo moi interesante. A xornalista confesa que na súa mente xa hai algunha idea para un segundo libro, con todo polo momento di nada plasmado sobre o papel. Teño ideas, pero tampouco son ideas relacionadas con estes personaxes, nin con ninguna segunda parte desta historia, pero bueno, eu sempre digo que para escribir unha novela é necesario ter tempo, a min levoume moitísimo tempo escribir esta, entón tampouco me exixo, nin pido que non me exixades tampouco, pois ser tan rápida para escribir outra. Tras a tan desexada presentación en Pontevedra, Sara Vila continuará promocionando en vindeiras datas o seu primeiro traballo. Por exemplo, estará tamén na Festa dos Libros da cidade.